Mira, a mí me da moita pena e é moi significativo que cada 4 de Nadal, pois ningunha institución celebre a importancia desas mobilizacións para a conquista da autonomía de Galicia. Indica que algo non vai ben 40 anos despois. Como sabemos, houve dos 4 Nadales, 1977 e 1979, e o da 77 foron as manifestacións máis grandes que se organizaron en Galicia, non só na transición, sino incluso posteriormente, sobre todo a de Vigo en 1977, non? Creo que gracias a esa mobilización popular dos galegos se conseguiu para Galicia o mesmo nivel que para Euskadi e Cataluña na Constitución española e logo á hora de tramitar o Estatuto de Autonomía, donde, ademais, sobre todo, tanto nos estatutos como na Constitución, se recoñece o carácter nacional de Galicia, Euskadi e Cataluña, non? Por lo tanto, unha gran victoria debida á mobilización popular dos galegos. Era panacea, tal alternativa pasada por unha federación de nacións. Don, nesa perspectiva, como analizas o actual marco estatutario galego e o debate sobre a, e vindo a cara hoxe, non? O debate sobre a cuestión nacional que se está a desenvolver en todo o Estado, nomeadamente en Cataluña. Bueno, mira, eu creo que as arelas de federalismo, vamos, a reivindicación de un Estado federal en España é hoxe máis actual que no ano 1970, cando me xuntei con Paco Rodríguez e García Negro, etcétera, para falar da autonomía na nosa terra. Clarísimamente, 40 anos despois, o Estado autonómico está esgotado, é necesario un novo pacto territorial, como demostra a Cataluña, non? E a forza do independentismo catalán, que hai que recordar que nace polo rexeitamento por parte do Tribunal Constitucional no ano 2006 de un estatuto novo de autonomía que fora aprobado polo seu Parlamento mediante referéndum en Cataluña e logo incluso aprobado pola maioría do Congreso de Diputados en Madrid. Aí se veu que non se quería cambiar nada, nin da Constitución, nin do artículo 8 da Constitución, daqueles barros, estos lodos, non? Polo tanto, é necesario un novo pacto territorial e o propio PSOE está moi de acordo, di, que está moi de acordo co federalismo, vamos, con pasar do estado de autonomías que xurdiu da transición a un estado federal onde, sobre todo, Galicia, Euskadi e Cataluña teñan un lugar preferente nesa nova ordenación territorial onde habería, obviamente, máis soberanía para o autogoberno das tres nacionalidades históricas. Estamos neso. A túa condición de dirixente do Partido Comunista, non? Tocou vivir algúns dos fitos máis importantes bueno, da loita democrática, do antifranquismo en Galicia, tamén da transición. En ese sentido, queria che facer unha pregunta concreta, non? En relación coas folgas do 72 en Vigo e súa significación en dous aspectos. Por un lado, no que foi a articulación, non? Do movimento obreiro, pero tamén na outra face esfera, non? No que foi a creación dun estado da creación e do impulso un estado de opinión democrático no país. Sí, mira, partimos da base que a democracia e a autonomía en Galicia nos anos finais dos anos 70 non foi unha concesión graciosa por parte do poder franquista en un pouco en declive xa naquele momento, senón unha conquista social e popular. O movemento obrero foi decisivo nesa conquista da autonomía e da democracia. Se berraba nas rúas liberdade, liberdade, autonomía, estatuto de liberdade, amnistía, estatuto de autonomía, se conseguiu, non? O que me pregunto ás veces é se si toda España fora como Vigo,
cando estou pensando na folga xeral de 1972, hubéramos tido unha ruptura democracia limpa, cousa que non hubo, porque finalmente non hubo forza abondo para derrocar dende a rúa a dictadura. Hubo que pactar cos sectores aperturistas do franquismo. É dicir, que Vigo deu un exemplo, Ferrol tamén, Galicia deu un exemplo para toda España de como se podía loitar contra a dictadura, pero esa folga xeral política non chegou a realizarse no conxunto de España, máis que localmente. E cando falamos da folga locais, claro, probablemente a máis importante naqueles anos foi a de Vigo no ano 72, por lo tanto, é unha honra recordalo para non só para os traballadores galegos, para toda Galicia, senón moi especialmente para Vigo. Bueno, levábamos unhos días da legalización do PC, que, como todo o mundo sabe, é o comenzo da transición á democracia en España, ¿no? E nos xuntamos por primeira vez legalmente en Madrid. As xuntanzas anteriores do Comité Central se facían normalmente en Francia, en castelos que estaban baixo, digamos, a xestión do Partido Comunista Francés en determinados concellos. Fixéramos unha xuntanza en Roma, sendo ilegais, pero coas nosas caras todas, un pouco que chamábamos a saída á superficie, e logo no Hotel Convención de Madrid se xuntou por primeira vez o Comité Central, que fora tan perseguido durante toda a dictadura en Madrid, en España. Bueno, hubo durante o transcurso da xuntanza, hubo unha chamada a Adolfo Suárez, a Santiago Carrillo, saliu un pouco a ter unha entrevista con él, e nos explicou de que había unha presión moi forte por parte das Forzas Armadas, que eran plenamente franquistas naquel intreno, de que sobre o tema de que o Partido Comunista de España, claro, era republicán e non aceptaba a monarquía e a bandeira monárquica, ¿no? Entón el nos planteou a necesidad de retirar eses elementos, digamos, simbólicos e institucionais da nosa reivindicación, así que inmediata, que etcétera, aceptando a correlación de forza existente en aquel momento. Que eu saiba, vamos, a mi memoria non me traiciona, non hubo ninguna intervención. Se aprobou por unanimidade, porque todos tiñamos moi claro de que non tiñamos forza para impoñer unha terceira república, e enrocarnos nunha posición sería pois ficar na marxinalidade, e queríamos participar na formación de un novo réximen democrático, contrarrestando o papel dun exército que era moi franquista. Hai que darse de conta que estamos 5 anos antes do golpe do 23F, pero cando de 1981, pero cando o 23F os sectores ultras
pois teñan menos influencia nas Forzas Armadas que en 1977, donde case sin excepción eran todos ultras do franquismo, que, en fin, pola presión do sector aperturista do réximen e as presións internacionais, pois, e a presión da propia sociedade civil, pois foron aceptando máis ben que mal, máis mal que ben, pois o cambio a un réximen democrático. A situación era moi perigosa, pero non solamente para nós, que estábamos acostumados ao perigo, non? E a persecución policial, senón era moi perigosa para o sistema democrático en formación, porque estuvemos nun tris de que en España pasara como en Chile, é dicir, que se creara pois non unha democracia onde todos os partidos puderan participar nas eleccións, onde hubiera libertad de folga, de manifestación, sino unha semidemocracia, unha semidictadura, etc., que pudo terse prolongado durante anos, xa digo, como Chile, onde o Pinochet seguiu de xefe das Forzas Armadas aínda 8 anos durante a democracia. Creo que fixemos o correcto, sobre todo porque non renunciábamos a nada, porque non tiñamos forza para impoñer un réximen republicano en España, por desgracia, non? Entón, máis vale aceptar, é unha cuestión de principio e realidad para seguir no xogo, é dicir, seguir no tableiro político, seguir nas mesas de negociación, o cual permitiu pois sacar unha Constitución española que hoxe en día está criticada porque non se reformou prácticamente nada nestes últimos 40 anos, pero onde as forzas de esquerda pois aínda enarbolan a bandeira dos dereitos sociais, civis e doutras cousas que literalmente se pon na Constitución e non se cumplen, non? Por lo tanto, eso foi gracias a que nos participamos nese proceso. Nos podíamos aceptar a marginalidade, como fixeron as forzas así políticas de ultraesquerda, etc., pero lle deixaríamos todo o proceso de constitución de un réximen democrático en mans xa non solo da dereita, que eso, sino dos sectores máis ultras do aparato do Estado. A día de hoxe non son moitos os investigadores que observan, non, con preocupación a falta de atención que merece, non, todo que a memoria democrática do último franquismo, non, e todo que foi ese bagaxe de loita. Na túa condición de historiador, non, tamén de loitador antifascista e de víctima da dictadura, que opinión tes visto e que traballos consideras máis urxente para no ámbito da recuperación de esa parte da memoria democrática? Bueno, creo que vimos de un grande éxito, máis ben simbólico, pero importante, como foi a retirada da tumba do dictador do Val dos Caídos, non? Eso foi moi importante, marcou un antes e un despois, pero queda por facer o máis sustantivo, o máis importante para as víctimas do franquismo e para o propio sistema democrático. Primeiro, que se inclúa a exaltación do franquismo no Código Penal, como xa está neste momento pois o nazismo e o fascismo en xeral dentro dos delitos de odio. Eso estuvo a punto nunha legislatura anterior por iniciativa de Convergencia e Unión de aprobarse, pero daquela esquerda e o Partido Nacionalista non tiña maioría no Congreso de Diputados. Ose é tan simple como propoñelo, porque hai maioría para que as autoridades judiciales persigan os episodios diarios que estamos sufrindo de exaltación da dictadura en plena democracia. A segunda tarefa urgente é anular as sentencias dos tribunales franquistas que non se correspondían a dereito, inda que aquel certamente era o réxime legalmente establecido, pero establecido pola forza, pola imposición nunha guerra civil e cunha xustiza que non se podía chamar tal. Habería que anular esas sentenzas, están sin facer. E en terceiro lugar, pois o que nos está pedindo a ONU constantemente e defende o dereito internacional para as víctimas das guerras e das dictaduras, non? Que é xustiza
reparación e verdade para as víctimas, neste caso a ditadura franquista. Penso que habría que empezar por unha comisión da verdade que no seu momento exixiu o suíz Baltasar Garzón e que o propio presidente do goberno en funcións na anterior legislatura prometeu, é dicir, anunciaron que o goberno do PSOE daquel momento, pois dentro do apartado de memoria histórica iba a constituir esta comisión da verdade. Creo que eso sería por onde habría que comezar, porque logo no tema de cambiar a lei de amnistía de 1972-77, que foi utilizada para dar impunidade aos represores franquistas, o PSOE, polo menos de momento, non está de acordo, non lle dá prioridade suficiente. Nos, as víctimas, xa nos contentaríamos neste momento, como medida previa a xustiza que ten que caer sobre os represores franquistas, xa nos contentaríamos coa formación dunha comisión da verdade, como reivindica o dereito internacional e como se fixo en moitas partes do mundo, dende Sudáfrica ata Brasil, non? Na actual condición, vamos, de dirigente clandestino, ademais de unha organización particularmente perseguida, como foi o Partido Comunista, pasaxe en diversas ocasións pola comisaría, non? Mesmo sendo algunha delas duramente censurado, non? Esta é unha pregunta incómoda para todos os que sufrísedes, non, a tortura, pero me gustaría saber que lembranza se queda daquela sesión en aquel. Me incómoda seguro, sabes, porque é un pouco volver a recordar aquel período negro da dictadura e que nos afectou tan personalmente, sei tan personal a miña e a miña familia. Eu tiña 25 anos, os tipos que me torturaron pois eran miserables, non? O sea, non con unha connotación moral negativa, pero eu xa naquel inferno que me fixeron pasar durante unha semana nos baixos do actual edificio do goberno civil de Ourense, xa pensaba, e a maio decía eles, non? Que a tortura forma parte da esencia do réximen de Franco, é dicir, non se trataba dunha predisposición individual de algúns individuos da brigada político-social, que, bueno, algúns estaban máis que predispostos, non? Pois, incluso, como no caso de Billy Niño, podía disfrutar torturando aos demócratas que caían nas súas mans. Pero é importante ver isto, non? Entender que era a esencia de un réxime de ditadura onde a tortura non estaba legalizada, como, por exemplo, frente ao terrorismo na época de Bush, que legalizaron a tortura, en España non estaba legalizada, pero era unha práctica non só consentida, sino animada polas autoridades políticas de aquel momento e que se practicaba en todas as no que se son comunidades autónomas e todas as localidades, sobre todo aquelas onde había un movimento antifranquista máis forte, como son pois as cidades industriais ou onde había un movimento estudiantil moi poderoso, como son as universidades, perdón, as cidades universitarias. Por lo tanto, era unha práctica habitual, nos tocou a moitos. Moitos aínda non saíron do armario, xa che digo, porque é sumamente desagradable e porque un se pregunta hasta que punto hai unha demanda de información e de solidaridade nese tema por parte da opinión pública, que en gran medida pois é conservadora, ou vemos nos resultados das eleccións, lle gusta seguir pensando que esas cousas non pasaban na época do seu querido generalísimo, non? Pero si pasaban, entón é un motivo ese fundamental para sacar estas cuestións a luz, inda que supoñan personalmente, pois claro, certa incomodidade, como ti decía. Outra experiencia miña da tortura é que si se pode decir que se pode superar, non? Por moitos métodos sofisticados que empreguen para facerche falar, porque o obxectivo da tortura
poida calgún a disfrutar, a torturando a algún deles, pero é principalmente obter información sobre as organizacións clandestinas. Eu, dende o principio, xa lles dixen que por razóns éticas miñas personais, que non lle iba a dar ningunha información ni sobre comisións campesiñas, porque realmente o motivo da miña detención foi pois estar ao frente das comisións campesiñas de Ourense, nin do Partido Comunista. O sea, non nomeei as organizacións, obviamente, para non contradecirme. A mí me dicía que non iba a decir nada, porque si daba unha uña, quedaría un brazo. Quedara un pouco así, responderon así, moi mal encarados, porque sendo eu un rapaz tan noviño, pois non supoñían que podía chegar hasta o final con esa negativa miña de firmar, de asinar solamente unha declaración onde contestara non a todo que me preguntaran. Pero conseguín e aguantei, se pode aguantar. Nos tiñamos, cando eu estaba na organización universitaria, na Universidade de Madrid, tiñamos como referencia un libriño de un xornalista francés en Arxelia, que onde explica como superou a tortura. Se pode superar se hai convicción ética por parte da persona que o sufre, e fortaleza de ánimo e inteligencia, porque evidentemente ten que haber unha inteligencia e unha estrategia inteligente, porque se empezas a falar, non, creo que eu temía, non sabes onde parar, non? Entón me parecía que mellor é resolver o problema de raíz e decir que non a todo, non só eu conseguín eso, moitos outros, non? Ao longo de España e ao longo dos 40 anos de dictadura. Por lo tanto, estou orgulloso, pero... Algúnas de tortura, concretamente nesta que está falando de Ourense, non? A raíz dunha caída, claro, das comisións campesiñas, non? Pois pasaxe por mans de algúns dos represores máis coñecidos, non? Da Galiza, do neofascismo, non? E nese sentido, que nos podes contar, por exemplo, de persoas, non? Neste caso, que estiveron ali, non? Como podía ser... Orbán Sousa ou Manolito Rivera, non? Sí, bueno, había un outro máis, Sergio González, aos tres, a Manolito Rivera, Xosé Manuel Orbán e a Serafín González, están nos papéis, porque non solamente porque eu e os meus compañeiros os denunciaron, os denunciamos a salida da comisaría, porque pasamos polo suiz, e tivemos a fortuna de que o suiz de Garda era Gómez Olivier. Él abriu un expediente a estos tres policías torturadores, dous de Ourense e Manolito Rivera, que viña de Vigo, porque viu un grupo de Vigo cando me prenderon a mí para en fin, dirixir un pouco os interrogatorios de Carlos Barros, non? Bueno, e entón o suiz abriu un expediente que foi adiante, a min me fixeron de novo, tomei de novo declaración ante o suiz, pasei polo hospital para que me fixeran análises onde se probaban as torturas que sufría, ainda que se veían nada ao salir da comisaría, se veían xa na cara, non? Que tiña un tumefacta e en fin, etc. Bueno, e entón, pois, resulta que ese expediente foi adiante por malos tratos, non por tortura, xa digo que vamos, o suiz, bueno, un agradecemento infinito que tuvo valor de seguir co expediente contra eles, pero bueno, por malos tratos, algo era mellor iso que nada, e iso quedou en nada definitivamente, porque no ano 1971 ou 72, non recordo, foi o 25 aniversario da exaltación do xefe do Estado, don Francisco Franco, a xefatura do Estado, a Hamburgos, non? Entón, con tal motivo, un indulto, e entre os criminais que foron indultadas estaban Xosé Manuel Rivera, Xosé Manuel Urbán e Serafín González, non? Entón, simplemente habría que eliminar ese indulto e xulgalos en democracia, porque que non saibamos están aínda por aí, non? Estos torturadores libres, algún deles topeinos
na rúa, concretamente en Ourense, nalgúnas das miñas visitas á cidade. Entón, habría que xulgalos en democracia. Da mesma maneira que, en general, se pide por parte da ONU e tamén das forzas de esquerda aquí en España, polo menos de algunhas forzas de esquerda aquí en España, que se rectifique ou que se anula a lei de amnistía de 1977, porque estaba pensada para liberar os presos políticos do antifranquismo, e foi utilizada para dar impunidade aos torturadores e aos homicidas franquistas, ¿no? Entonces, así como eso parece ser que é difícil, porque o propio PSOE de momento non está polo labor, sin embargo, sería moito máis fácil pois naturalmente pasar por riba, facer tabla rasa daquel indulto que deu o franquismo aos seus propios criminais que estaban, no, neste caso, na brigada político-social. Por lo tanto, teño a esperanza de que aínda en algún momento se poidan volver a xulgar estos torturadores que nos denunciamos ou que a min me tocaron en Ourense e en Vigo. Sei que hai outros no resto de Galicia, non solamente Vil el Niño. En Madrid hai un Vil el Niño, probablemente en cada localidade de España naqueles anos tiñan sempre algúns especializados en tortura. Eran xóvenes arribistas, é dicir, que querían emedrar na brigada político-social e facían méritos pois torturando, prestándose voluntarios para torturar aos detidos. Bueno, en fin, forma parte disto que decía antes, a miserabilidade da brigada político-social en tempos de dictadura. Sí, ya para rematar, facemos unha pregunta, ¿no? Porque un pouco estuvamos falando, bueno, sobre o pasado, ¿no? Sobre o noso pasado recente, pero desa perspectiva de hoxe, tamén traído hoxe, pero tamén quería preguntar era que ahora, esta altura da vida, o ve o futuro Carlos Barros? Bueno, a ver, o meu futuro personal, magnífico, vamos, eu son profesor de universidade, xubilado, permítome, é un privilexio que temos os de letras, de seguir investigando, escribindo, dando conferencias, en fin, son realmente feliz, agora vou ser avó, dentro de no mes que ven, son realmente feliz, ¿no? Levo máis de 30 anos fora da actividade política, pero sigo moi moi activo e interveño na medida que podo, sobre todo a través das redes, para favorecer un futuro progresista ao conxunto da sociedade e o que son pois nosos fillos, nosos netos ou etcétera, ¿no? Nese sentido, o momento creo que é de esperanza, non? Despois de 40 anos da transición, os límites impostos polo franquismo recalcitrante daquel momento por un exército franquista están resultando insoportables para unha maioría de xente en Galicia, en España, etc. ¿No? Entón existe, como todos sabemos, a posibilidade dun goberno por primeira vez dende a guerra civil ou dende logo dende a transición de esquerdas, de coalición entre o PSOE e Podemos apoiado polo nacionalismo vasco, catalán e galego. Creo que unha oportunidade histórica. Creo que a democracia española necesita unha pasada pola esquerda neste momento para poñer ao día a democracia que a trancas ou barrancas como poidemos tratamos de construir entre o ano 1977 e 1978. Non me refiro solo ao que dixemos nesta entrevista sobre como avanzar en memoria histórica, como avanzar no recoñecemento da plurinacionalidade española e no autogoverno coa maior soberanía que se poida, digamos, destas nacionalidades históricas, sino tamén e sobre todo estou falando de dereitos sociais, de dereitos civis, de regeneración democrática, de ter unha democracia máis limpa, non? De sangue e de torturas, de ter unha democracia máis completa, máis social, máis real, etcétera, que poi a través da cal podamos dar exemplo ao resto do mundo, non está isto que está sucedendo hoxe día dunhas forzas de dereita
que se están escorando cada vez máis a ultradereita e que non solamente fan unha lectura da Constitución do ano 1978 moi conservadora, aparte que lle interesa, etc., non solamente son culpables de que esta Constitución non se adaptara aos tempos nestos 40 anos, salvo esa ignominiosa reforma do artículo 135 sobre a deuda pública do ano 2010, sino que ademais estas tres dereitas moi condicionadas por Vox o que están simplemente tratando de devolvernos á época anterior á Constitución, á época anterior ao advenimento da democracia, non? É dicir, a época de Franco, por exemplo, recentralizando o país e reducindo cada vez máis competencias autonómicas nunha reivindicación que no caso de Vox pois é claramente franquista, non? E un fenómeno que non para neste ano de medrar a ultradereita e que solamente se pode parar pois con un goberno democrático radical, no sentido de ir á raíz dos problemas de un goberno democrático de esquerda, con sensibilidade plurinacional e que faga evolucionar o sistema democrático español en todas aquelas partes que non se pudieron lograr porque non teníamos forza para lograrlo nos anos 1977 e 1978. Bueno, pois que sala así e que o podamos ver. Bueno, está, non? Está. Un momento. Me va a quitar o altavoz. Sí, Carlos. Dime, amigo, sí. Carlos. Hola, dime.